Polas rúas de Allariz discorre a cultura e a historia que hoxe en día se atopa debidamente musealizada, xa que o patrimonio histórico-artístico de Allariz é sen dúbida un dos atractivos da vila. A oferta museística laricana está integrada por 7 museos, 3 dos cales pertencen ao Parque Etnográfico, que evidencia o que nun tempo pasado significou o modo de vida e a economía desta zona, claramente ligada ao río Arnoia. Este está composto polo Museo do Coiro, unha impresionante edificación do século XVIII cun gran patio central situado á marxe dereita do río Arnoia. O Museo do Tecido, coñecido como Fiadeiro, é unha sala dedicada principalmente ao proceso de cultivo e á transformación do liño. E por último, o Muíño do Burato, unha edificación do século XIX rehabilitada no ano 1992 como exponente dos numerosos muiños hidráulicos que se poden atopar ao longo do río Arnoia. Ademais do Parque Etnográfico, o Concello de Allariz creou 4 museos máis que recrean o pasado alaricano. O Museo Galego do Xoguete recolle todo o significado e o valor dos xogos e xoguetes de todos os tempos. O Museo Iconográfico Aser Seara nace froito da doazón de Aser Seara, que cumpre así o desexo de depositar na súa vila unha valiosa colección de arte sacra recopilada dende 1960. A Casa Museo Vicente Risco, cuxa sede estableceuse na casa da esposa de Vicente Risco, onde o escritor traballou e pasou longas tempadas. E por último, o Museo de Arte Sacra de Santa Clara, instalado nas dependencias barrocas do Mosteiro de Santa Clara. Estas pezas museísticas atraen anualmente a miles de visitantes.